O presidente da Xunta visitou hoxe a planta conserveira de Gealsa no Porto do Bodión, en Boiro. Alfonso Rueda puxo en valor o papel estratégico da compañía e defendeu a prórroga excepcional da súa concesión ata o ano 2067. A conserveira Gealsa continuará operando no Porto do Bodión, en Boiro, polo menos ata xuño de 2067. Así o confirmou hoxe o presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, durante unha visita ás instalacións da empresa. O goberno galego vén de concederlle á compañía a prórroga máxima permitida por lei de 75 anos, ao considerar o seu interese estratégico para Galicia. Rueda destacou a Gealsa como un símbolo da Galicia innovadora, competitiva e comprometida coa creación de riqueza e emprego. Había a posibilidade de darlle máis expectativas de permanencia e, por lo tanto, de seguridade e de investimento, como decía Jesús, a unha empresa consolidada. Eu acabo de deixalo por escrito no libro de honra. Agradezo moitísimo ter a oportunidade de poder volver a constatar que isto sigue crecendo e, polo tanto, este é un motor económico. Os motores económicos hai que apoialos. Segundo explicou o presidente, esta ampliación da concesión achega a maior seguridade xurídica á empresa e crea as condicións necesarias para incentivar novos investimentos no municipio, ao tempo que evita a deslocalización da actividade e garante o mantemento dos postos de traballo no Barbanza. Si queremos que se cree riqueza e postos de traballo e se consoliden e que os que son de aquí sigan sendo de aquí con máis forza, o que temos que facer é ser executivos e apostar con valentía, por suposto dentro da legalidade, e foi o que fixemos. Gealsa Foods xera actualmente uns 3.000 empregos directos na comarca e preto de 12.000 indirectos. Ademais, conta cun 72% de emprego feminino e integra persoas con discapacidade no seu cadro de persoal. A Corporación Gealsa é parte esencial do noso tecido económico e tamén social, polo que a renovación desa concesión a esta industria aquí no Bodión por 75 anos é unha gran noticia para Boiro, para a nosa actividade económica e tamén, como non podía ser, para a xeración de emprego no municipio. Esta renovación non só consolida a presencia de Gealsa no noso concello, senón que reafirma o carácter estratégico dunha industria que, como vimos nesta visita, aposta pola innovación tecnolóxica e pola sostenibilidade. A prórroga leva aparellado un investimento total de 8 millóns de euros nos vindeiros anos. Entre as actuacións previstas figuran a mellora da eficiencia enerxética da nave principal, a construción dunha nova nave e a reconstrución das instalacións afectadas por un incendio no ano 2021. Hicimos inversiones muy importantes y hoy seguimos haciéndolas. Conscientes de que 17.000 de los 150.000 metros que tenemos son una concesión, pero teníamos que lograr esta prórroga porque nadie se atreve a invertir con un horizonte corto como el que había aquí. Y nosotros nos atrevimos porque teníamos confianza en el presidente de la Xunta, porque es un hombre que ha demostrado que, a pesar de ser inteligente y muy ejecutivo, es buena persona. Rueda destacou tamén a trayectoria dunha empresa familiar con preto de 7 décadas de historia, líder no sector conserveiro en España e segunda a nivel europeo, cunha forte presenza internacional pero mantendo as súas raíces en Galicia. É unha das características que existen en Galicia, esas empresas familiares potentes que traballan en todo o mundo, que son referente a nivel mundial, como esta no seu sector, pero que non perden esa esencia e, polo tanto, saben da importancia. Me decía Jesús que seu pai o que máis importaba era o emprego e que todas as persoas que traballan aquí que foran cada vez máis e que estiveran cada vez máis cómodas e máis felices. Unha aposta, segundo a Xunta, por reforzar o tecido industrial galego e garantir o futuro económico da comarca.